O nó encuberto. Ola, amigos. Para facer o truco de hoxe precisamos unha corda e o envoltorio, o estuxo dunha caixa de mistos. Collemos a corda logo e con ela imos realizar un nó ao redor do estuxo. E cando temos feito xa, estiramos ben a corda para que vexades que o nó é de verdade. Introducimos logo este extremo da corda polo oco da caixa, tiramos del sacando pola outra abertura e metémolo nó dentro do buraco. E agora que xa o temos todo preparado, dicimos as palabras máxicas oink, oink e tiramos pouco a pouco dos dous extremos da corda ata que, manda truco, ao estirala toda vemos que o nó que estaba dentro da caixa xa non está, sinxelamente desapareceu, sen deixar rastro. Para facer o truco necesitamos o estuxo dunha caixa de mistos e unha corda. O primeiro que faremos é coller o estuxo, poñelo enriba da corda e facer un nó normal, dos que todos sabemos facer. Aí está. O seguinte paso é coller este extremo da corda, que é o que sae da parte inferior do nó, e pasalo a través do buraco da caixa, sacando por este outro lado. Aí, tal e como estamos a facer. Este sería o momento de meter o nó dentro do estuxo, pero agora non o imos facer para que vexades a resolución do truco. Pois ben, o único que temos que facer é tirar dos extremos da corda, porque o nó, mira ti por onde, vaise desfacer por si mesmo. Agora o truco está nas vosas mans.